Sí, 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 sí. Bueno, imos continuar agora coa mesa redonda e presentarvos que os outros participantes nesta mesa, porque a parte dos ponentes de José Martí e Xaime Estévez, pois temos a Xosé Lois Romero, músico, compositor, arranxista, ben conocido no ámbito da música tradicional, como parte de moitos grupos, que non vou citar agora todos, cito a Lamas, Ramón de Romero, pero e moitas outras experiencias, dirixeu espectáculos diversos, vamos, é un home que eu penso que aquí nesta mesa redonda pode ser un pilar para falar de novos rumbos que pode coller a música tradicional, porque anda metido nesas liortas. Xosé Lois Romero. E por outro lado, a Moncho do Orzán, Ramón Palleiro, que é tamén un músico tradicional, pois un gaiteiro formado na máis pura tradición por maestros gaiteiros, compañeiros, e que moi interesado en todo o que se refire ao noso repertorio, digamos, e a todo ese corpus. Pero, aparte, eu pensei nel por un motivo especial, porque, aparte de ser un músico tradicional, el pertenece a unha agrupación casi centenaria, e el non estuvo desde a súa fundación, pero nunha formación casi centenaria como é Cántigas da Terra, que ten moita importancia en todo o percorrido da nosa música tradicional, e aparte de ser un corista, é o arquiveiro. Penso que eu quería traer aquí, digamos, pois a xente dese ámbito, porque penso que os coros galegos, que tuveron moitísima importancia nun momento determinado, tuveron unha época, digamos, un pouco sombría, agora parece que volve outra vez, volven a salir con punxanza polo traballo de xente como Moncho, que, bueno, pois no seu traballo de arquiveiro, pois están abrindo as portas desas institucións que moitas veces eu creo que parte dese problema que tuveron anos atrás era que tamén eran unhas entidades moi pechadas e aparte non eran moi amigas de abrir, digamos, todo ese espacio donde había moita información sobre o que é a nosa música tradicional. Moncho do Orzán, e agora xa eles vos poden falar de máis cousas das que vos lle preguntedes. Simplemente volvo a decir que os que queiran facer calquer pregunta que se identifiquen, non? Que digan antes o seu nome, nada máis. Tócame o máis novo. Non sei, se ninguén abre tal, pois que, pois, bueno, que empece Moncho, parece ben. Eu de verdade que xa coa disertación de José Martí, que penso que, dado que xa no xantar falamos galego, penso que o percebe ben. Veume precisamente con esa última parte do que significa o valor folclore, da dimensión fáctica, da dimensión simbólica, que eu sin poñerlle nomes, a verdade é que na cabeza xa me rondaba esa historia, e é precisamente, vou empezar acudindo a unha outra clasificación, é dicir, que é o problema de como abordar as músicas patrimoniais, eu prefiro incluso chamarlle patrimoniais, porque así tamén fai máis referencia a ese cuestión de legado que temos hoxe, como esas músicas se poden proxectar no futuro, non? E traía aquí precisamente un libro que para min é outro de cabeceira, igual que folclore e folclorismo,
que é Aires da Terra, la poesía musical de Galicia, de José Luis Calle. A min, ese libro, ese prólogo, abriume unha porta e unha ventá bastante grandes, non? E el comeza máis ou menos o libro falando dos tres modelos que se seguiron para representar esta música, non? E fala do modelo cientifista, no que el comenta precisamente de que se recolle unha melodía, anótase a súa procedencia, arquívase e interprétase diante do público recollendo ese contexto, esa situación tal cual. Por tanto, sería unha especie de que lo di, ademais, de musealización, non? É dicir, igual que se presenta a lareira ou o tear. E non estou falando mal do mundo rural, para nada, o que eu, de feito, formo parte, non? Ahora non, pero... Outro modelo sería o universalista, que falaría, pois, un pouco, xa casi repetindo as palabras de José Martí, de coller unhas melodías de corte tradicional e proxectalas tratalas debidamente para que sexan digeribles polo público globalizado e proxectalas así no futuro. Pero despois está esa vía do medio, que eu tamén me sentía identificado, que para min é unha vía do medio, e se queredes velo así, os primeiros grupos folk galegos que foron os coros, non? O meu entender. Que foi, pois eso, a finais do 19, como xa sabedes, unha idea de representar unha estética, unha forma de ver logo máis ou menos acertada ou máis ou menos que se pode considerar edulcorada ou non, pero eso aí xa forma parte da historia. Estou falando, en teoría, o que chamou el modelo estético enxebrista, de alguna forma, que consistía un pouco en tratar de poñer nas cidades pois eses aspectos do mundo rural que se estaban perdendo, pero buscar unhas fórmulas de participación da xente. Eu non estou dicindo que os outros modelos non as teñan, cuidado, eso é importante tamén dicilo, por suposto. E nese sentido é o xurdimento dos coros, non? E ora, unha colleita miña que engade a eso é precisamente, ben, o de valor do folclore, do fáctico, simbólico e situacional, que é o tema a proposta de ter un saco, non? Ou temos 2 sacos, ou 3 sacos, os que queirades. Cada saco coa súa baraza, e hai que ir botando cousas a eles, porque as reglas de xogo cambiaron, eso está claro, non? E hai que un pouco decidir que é o que queremos transportar o futuro, digamos, e que é o que realmente termina sendo unha peza musealizable. Entonces, dentro desa idea, penso que cabe preguntarse si todo, por exemplo, a ver, eu dou ideas, non? Pois un candil. Un candil, dependendo do contexto no que vivamos, que eu non digo que ao mellor teñamos que volver ás aldeas a andar con candiles, que iso xa é outra cousa. Pero un candil a día de hoxe se podría ser unha peza musealizable, sempre que non falte a luz eléctrica, que volve a ser funcional. Mas as cousas inmateriais, por exemplo, realmente unha cousa son as modas e outra realmente se as cousas inmateriales deben ser musealizables ou teñen sentido a día de hoxe. É dicir, ten sentido un maneo, unha pandeirada, ou é algo que tiñamos que facer como o candil? Non sei se me explico o concepto que quero poñer encima da mesa. Entonces, e xa termino, que parece un monólogo, non vim dar a charla, só é para arrancar. Entonces, digo eu, o caso máis claro para min de algo vivo é a regueifa, non? Por exemplo. A regueifa, por exemplo, frente ao hip-hop ou ao rap, non? Ou unha muñeira diante dun blues. É dicir, como outras culturas souberon coller ese legado seu e colocando o centro de acción desde onde nós vivimos, desde o local, proxetalo cara universal, pero colocando o eixo, ao meu entender, o eixo de acción desde a túa porta, desde a porta da túa casa, e así radiar, non?
E eu creo que eso aquí a veces se consigue, a veces non, ou a veces simplemente se actúa como fan cantidad de propostas musicais tamén, pois, un pouco, pois, sin pensar, sin preguntarse estas cousas, simplemente polo placer de facer música e, por suposto, é legítimo. Entón, eu lanzo xa esa pedra, non? É dicir, dentro deses sacos, o inmaterial, que cousas, non? Eu, desde logo, metería, as cousas inmateriales, para min, é tan... A reguifa ten tanto valor. Sí, quizá podría decir. Sí. Bueno, en principio, muy interesante lo que estás diciendo. Claro, para mí una idea clave es la del uso, ¿no? Hablabas de 3 modelos diferentes, me parece muy apropiado, ¿no? Cientificista decías, ¿no? O el universalista. Sí, cientifista, universalista y estético naturalista, que son los que fala Calle. Obviamente, en el primer de los ámbitos, el uso, la gente, la audiencia potencial para eso es muy reducida. Sería quizá más amplia para el segundo o para el tercero, pero lo que tenemos que tener en cuenta es que nos encontramos en una sociedad líquida, ¿no? En términos de Bauman, una sociedad líquida donde todo fluye, y una de las consecuencias es la parcialización. Hay mucha parcialización, entonces tú no puedes pedir, obviamente, no llegaríamos nunca a ningún acuerdo de que todo el mundo se interese por la música tradicional, por la que sea. Nosotros podemos discutir qué música nos interesa o no, pero no podemos pedirlo ni mucho menos. A mí lo que me parece muy importante es que al menos haya una parcela, ¿no? Una parcela que se interese por ese tipo de música y que sea la que vaya pues aguantando la llama, si tú quieres, de esta música, porque lo que no vamos a conseguir nunca es que sea una música universal dentro de nuestra sociedad, la gallega o la de donde sea. Eso no se va a conseguir nunca, y menos hoy. Menos hoy porque, en términos de Bauman también, por ejemplo, la sociedad líquida se caracteriza por el poco compromiso. Así como antes, por ejemplo, tú podías encontrar gente, o sea, encontramos gente mayor ahora que se dedica a este ámbito, que quizá ya hace 50 años que está en ello, ¿no? Ahora es mucho más difícil que la gente joven esté un cierto tiempo en una determinada actividad. Lo tenemos incluso en el ámbito de las parejas, cuántas veces se cambia, incluso en el ámbito de la comida, incluso en el ámbito de la religión. La gente da una cosa, deja de serlo, y a lo mejor se hace pues ortodoxo. Tengo amigos que se han hecho ortodoxos, ¿no? Por cierto, es una característica de nuestra sociedad. Entonces, para mí lo que es muy importante realmente es que se mantenga una determinada parcela y que se trabaje en esta parcela, siendo conscientes de que no vamos a poder nunca universalizar este tipo de música, ¿no? Y por razones de tipo pragmático, sobre todo, porque decíamos antes de lo fáctico y de lo simbólico. Lo simbólico es muy importante, pero lo pragmático a veces pues quizá no llega. Yo creo, vaya. Bueno, eu desde logo non falaba para nada de universalización, estaba falando de que sexa normal en Galicia. O sea, no, yo cuando me refería a universal dentro de nuestra sociedad. O sea, universal en Galicia, por ejemplo, ¿no? O en una comarca determinada, o en un pueblo determinado. Universal en cuanto a todos los miembros de la cada sociedad. Cosmos, digamos. Exacto, ¿no? Sí. Sí. Bueno, ahora, en primer lugar, agradecer que me convidaran a esta mesa, non sei o motivo. Bueno, como supoño que veredes, son o menos científico dos que están nesta mesa. Son todos moi estudiosos, eu son un pouco máis obreiro de picar pedra, pero obviamente é necesario moitas veces entender por que ocorren as cousas dunha maneira ou de outra. Eu, personalmente, independentemente de ser parte dese grupo de traballadores da música, realmente sempre me sentí, digamos, un observador, vale, un observador obxectivo dentro do posible de todo o devir da música nos meus anos, que en certo modo coincide a miña xeración con todo esta última evolución, este subidón da música galega. Entón, realmente son un observador bastante fascinado por toda a evolución que houve, non? Desde os anos 60. Fascinado porque realmente bastante sorprendente descubrir a donde se chegou ou en que sitio estamos agora mesmo, se ser un sitio idílico, no sitio no que estamos vindo de onde vimos. E principalmente cando a música tradicional e as súas vertentes, o folk ou como lle queirades chamar, digamos que tiña todo en contra, absolutamente todo en contra. Non tuvo ningún tipo de axuda, salvo a súa propia condición e a súa condición de ser música con un vínculo emocional que o povo reivindicou como seu. Cando me refiro a que non tuvo ningún apoio, me refiro nin económico, nin político, nin de infraestructuras, nin de nada. Entón, a min sempre foi algo que foi digamos que me foi fascinando co paso do tempo,
como foi acadando unha posición casi podría decir, non de predominio, pero realmente a normalización ou a extensión que agora mesmo que hai da música popular, podemos decir obxectivamente que é realmente envexable por media Europa, tranquilamente, non? Hai un par de términos que hoxe escoitei aquí aos que saben. Un era o da música práctica que dixo Massimino, o de ser práctico na música. Eu me sinto bastante desa familia, e por outro lado é o da cultura líquida, ou das sociedades líquidas, no cual creo que é tamén como eu visualizo un pouco toda a evolución esta da música, non? En todos estes anos houbo de todo, pasou absolutamente de todo, houbo cousas lamentables, houbo intentos evolucionistas errados, ou para o meu criterio, estou falando obviamente para o meu criterio, houbo de todo, e por un motivo que realmente o que me fascina, creo que ao final o que se foi facendo foi que de unha gran banda ancha, tanto anárquica ou caótica, se foi creando un núcleo duro e unha especie de periferia, me estou referindo á línea da música tradicional en Galicia, non? Creo que hai un núcleo duro que cada vez se consolida máis, sobre todo co reforzamento das novas xeracións da xente, e que ao redor dese núcleo duro se crean e se recrean interpretacións e reinterpretacións que, de certo modo, é como creo que debe ser, vamos, que nunca concebín a tradición dunha forma nin dogmática, nin uniforme, nin nada. O sea, me parece que a cultura tradicional ten unha condición de ser personal, de ser individual, e que o resultado é a unión das individualidades, que sí, que podemos aplicar a moitas máis cousas, pero creo que no folclore, eu sempre un pouco, cando aos meus alumnos, o que un pouco lles veño a decir, é a miña forma de explicalo, é que un pouco o folclore é a arte da imperfección. Quero dicir, non hai unha perfección, porque non existe unha perfección na propia sociedade. O que hai son distintas perfeccións. Entón, é como unha especie do arte da imperfección, non? Entón, pretendo un pouco que entendan que o valor está na súa visión e na súa interpretación ou reinterpretación do folclore. E para elo, o que me parece máis importante, pois é máis que unha cuestión formal da música, me parece que o importante é o criterio, o sea, educar o criterio e a valoración sobre algo tan indefinido que realmente aí é difícil, non? Algo tan indefinido como é de onde vivimos, o que somos e cara onde vamos, non? De todos modos, a min me resulta, e tampouco me quero liar moito agora, o tema da globalización, no noso caso, no caso galego, me parece que é unha ventaxa para nós, que creo que xoga ao noso favor, porque creo que facilita ou se contrapón ao aillamento, e as dificultades logísticas que supón ser unha periferia un tanto atrasada como a que temos aquí. Entón, creo que a globalización na súa última condición, creo que nos beneficia moito e, en certo modo, creo que a educación me parece algo moi complexo, realmente, na música tradicional, me parece moi complexo, porque dar forma a algo informe é complexo sempre, non? E transmitir cal é a base para que logo se desenvolva individualmente me parece o máis difícil, e eu intento buscar unha fórmula, pero me parece realmente moi difícil. Veña, eu deixo aí. Quedas ti? Bueno, pois sí que é difícil, sí. Eu non son pesimista na situación nosa. Quer dizer, porque hai xente que sí, que eu vexo que dende que empezamos, eu empecé a meterme neste tema nos anos 70, pois realmente houve unha evolución, é dicir, eu síntome, como decirlo, moi arroupado. Vexo moita xente nova, moi preparada, moi implicada, e realmente creo que o que decías ao principio, non? Que hai un futuro, non? Para o que nos gusta este eido da cultura, non? Entonces, realmente non son nada pesimistas, se ven, sí que teño
non teño a certeza de como afrontar correctamente este reto, non? Pois, sobre todo no papel que teño como educador. O que sí é certo é que eu son profesor de instituto, eu non fun de conservatorio moitos anos, ahora mesmo son de instituto. E ali, cando falo de educación, claro, me estou referindo máis ben a unha sensibilización, non a enseñar algo moi concreto. En ese aspecto de sensibilización sí que creo que é importante que haxa unha información xenérica que evidentemente non todo o mundo se vai a dedicar a música tradicional nin lle vai a gustar, porque eu creo que a cultura facemos entre todos, uns se dedican lle gusta os cabalos e outros nos gusta pois tocar a gaita, e así debe ser, penso, non? É dicir, que cada cultura facemos entre todos. Pero sí que é certo que con toda esta historia da tecnoloxía, eu vou a comentar unha anécdota que me pasou cos alumnos máis dunha vez, cos alumnos. Bueno, hai grupos que teño 4 veces a semana, e unha, pois, reservei a aula de informática, bueno, pois, para facer traballos que xa que consultar, pois, o Consello da Cultura Galega do Arquivo Sonoro e o libro digitalizado de Pablo Carpintero, en fin, todo o que se poda aproveitar, non? Que tamén eles saiban que por aí tamén poden facer. Pero fixadevos que moitísimas veces, cando tocaba esa aula de informática, tiña un grupo de alumnos que me decían: profe, por que non cantamos? Por que non... É dicir, que frente a esa tecnoloxía, digamos, a música en xeral, pero a música tradicional tamén en particular, pois tamén ten unha ventaxe, é dicir, os rapaces, polo menos ali nas clases, pasan o mellor das 6 horas tranquilamente, lles poden coincidir 3 ou 4 dentro de pantallas. Co cal, eles tamén teñen, eu detecto un interese importante en facer cousas, por decirlo así, máis tradicionais. É dicir, cando lles toca música, realmente lles apetece pois cantar. E no tema da música galega, eu tamén estou observando que os rapaces pode ser que teñan pouca información, pero non teñen prexuizos. É dicir, ti lle enseñas unha canción de galega ben pensada, das pedagóxicas, a Carolina, ou a Rianxeira, que son, para nós son demasiado simples, pero eles, cando as coñecen, pois realmente conectan. E eu creo que me quedo con ese factor de optimismo. Sin embargo, sí que me gustaría que o profesor Martí comentara, me interesaría a súa opinión sobre o papel da educación neste contexto de que estamos. Sí, hombre. En principio, yo siempre he criticado mucho la educación musical en nuestro país, porque yo la encuentro nefasta. O sea, ahora al margen de lo que es la música tradicional, se puede hacer dentro de la educación musical también, ¿no? Pero para mí, lo más importante de la música es que nos haga vibrar. O sea, es lo que tú decías, que la gente quería cantar. Bueno, pues que canten, que hagan música, ¿no? Pero es que en el sistema educativo, al menos según mi visión, se confunde lo que es la música con lo que es la teoría musical o la historia musical. A veces clase de música significa hacer historia de la música. Esto no es música. O hacer forma musical, solfeo. Eso no es música tampoco. Hacer música es hacer vibrar a la gente con la música, ¿no? O sea, hacerles cantar. La práctica musical es más que nada crear, si tú quieres, hábitos o actitudes sobre todo, más que conocimientos. Los conocimientos para mí no son tan importantes. Los conocimientos los tienes en Internet, los tienes en las enciclopedias. Lo que es importante para mí son las actitudes. O sea, el hecho de vivir la música y vibrar con la música, ¿no? Pero es que es nefasto. Y es nefasto porque incluso en las escuelas donde tenemos la música, la tenemos en la clase de música. La tenemos ahí enlatada en la clase de música. Es que cada vez somos una sociedad menos musical. Es lo que a mí me parece. Al menos en mi ámbito, lo que vivo en Cataluña, la gente no canta. Antes se cantaba, antes oías cantar, ¿no? Al que trabajaba, a la mujer en la cocina. Ahora no oyes cantar nunca. La gente, en ese sentido, quizás digo una tontería, pero me parece cada vez menos musical. Y en la escuela se fomenta esto. Pero si en la escuela viésemos cantar, no tan solo en la clase de música al profesor o a la profesora de música, al profesor de matemáticas, o se canta en otra actividad, o vas y cantas, no. Entonces ellos saben que hay una clase de música, que acostumbra a ser las más aburridas que hay, ¿no? Con perdón. Y solo ahí se hace música, pero esta música que se hace es hablar de Shostakovich, que me parece muy bien, o de Prokofiev, que me parece muy bien, o un análisis de la sinfonía, mira, de la quinta de Tchaikovsky, que me parece muy bien. Pero eso no es música. Confundimos, es como si confundiésemos el lenguaje, el habla, con la gramática. Hay que hacer gramática, pero lo más importante es hablar. Hay que hacer
formas musicales o lenguaje musical, pero lo más importante es musicar. Perdón, yo es como lo veo, ¿no? Y para mí la educación es nefasta. Creo que estamos de acuerdo. ¿No? Sí. Pues, La cuestión está cuando, además, si ya es nefasta la educación reglada, estructurada, basada en unos criterios, ¿cómo se plantea la que es informe y aún no está ordenada, ni se sabe? Es decir, lo que es la música tradicional, o sea, evidentemente yo coincido totalmente en que lo que realmente tienes que transmitir es una actitud. Y yo personalmente creo que lo que pretendo hacer es conectar una sensación con la música tradicional. O sea, yo creo que la música tradicional tiene que ser diversión, seguro. O sea, no tiene otra función. Entonces, en el momento que la gente, digamos, conecte su sentimiento de disfrute con la música, yo creo que es mucho más fácil. El problema del sistema educativo, creo que tú y yo tengo ejemplos próximos, es la desvinculación de la emoción con el hecho de hacer música. Y obviamente lo que produce es una relación casi mecánica y digamos, nada que no alimenta el interior, simplemente es un ejercicio físico. incluso antimusical, diría yo, ¿no? Sí, indudablemente. Bueno, no, eu estou totalmente de acordo, porque non solamente estou de acordo, sino que o sufrín. O que pasa que eu creo que é un tema que vai máis alá da música. Porque, por exemplo, no tema dos idiomas, hai unha obsesión en este país por aprender idiomas. É o mismo, non se fala. Solo se transmite metodoloxía, crucigramas, e os rapaces están 10 anos, 12 anos estudando inglés, e chegan eses 12 anos, e como non foran a clases particulares e se someteran a esa tiranía, pois ao final non logran nin aprobar. Entón, bueno, creo que de todos os xeitos teño que decir que sí, que hai moito que mellorar na música moitísimo, pero que, bueno, que eu creo que non é, que hai luces, polo medio hai luces. Entonces, bueno, pero sí que estou de acordo que o sistema non funciona. Pero, bueno, os que estamos dentro intentamos, polo menos, non impedir que alguén que teña sensibilidade poda tirar para adiante. Pero sí é certo que o sistema educativo en xeral e a música en particular ten moitísimo que mellorar. Eso estou de acordo. Sería outro debate. Gracias. Eu escoitei como... Eu son Carlos Peón. Bueno, en estos momentos me dedico a docencia musical tamén nun instituto, non? Pero non quería entrar nese tema, porque eu realmente o tido que ten as charlas que fixechedes hoxe, e moi interesante, a música tradicional hoxe, perspectivas e retos, non? Realmente, eu, cando ensino no instituto que é música tradicional, digo unha cousa que formaba parte da vida cotidiana da xente. E o que estades falando ahora un pouco, eu creo que o instituto non ten por que enseñar música, nin a apreciar os valores os transmite a sociedade. O instituto ou a escola que enseña, non? E antes, como pasa no pobo gitano, por exemplo, ali non hai formación reglada e todos son os músicos, cantan, disfrutan, forma parte da súa vida. O que comentaba o profesor Martí, non? Donde hai cantos de arreiro ahora? Os camioneiros que usan? É unha actitud pasiva. Donde hai fiadas, donde hai muiñadas, donde hai espadeladas, donde... Realmente cambiou a sociedade e, polo tanto, a función da música que nais lle cantan nanas aos nenos. Me viña contando Xose que ele acaba de ter un fillo e ele si canta ao seu fillo. Pero realmente non existe, lle colocan un artiluxo, que tamén ten el, que yo vin a rapaz, un artiluxo que dá voltas, un tío vivo e tal, e eles pasivamente miran, alucinan, non? Entón, bueno, realmente, a música tradicional non ten sentido, eu son pesimista. Ten sentido salvar a música tradicional como un tesouro que temos, non? Ben xa documentalmente, para logo recreala e, evidentemente, o que si ten que facer unha sociedade viva, agora co desenvolvemento tecnolóxico, pois, bueno, non hai profesións que necesiten da música, non hai os galegos que van a Sega e cantan os cantos de Sega, etc. Bueno, pois, non vai haber esas manifestacións propias dese tipo de sociedade subdesenvolta ou atrasada ou rural. Aquí nos cargamos o medio rural. E a sociedade galega era rural e mariñeira e agora é tecnificada. Non vexo
¿no? A posibilidade de que esta sociedade produzca manifestaciones musicales que non sexan da globalización, da colonización, da mestizaxe, da hibridación, como se queira. Pero, evidentemente, falamos de outra cousa xa. Vos falades moitas veces como músicos profesionais de o que favorece a globalización e a tecnificación que o noso produto creado aquí ou recreado como música de raíz ou patrimonial que falaba Moncho, non? Pois ese produto recreado sí o podemos vender ao exterior, pero eso non é música tradicional. Pode ser unha música galega, unha música de raíz, pero non é música tradicional, non? Entón, realmente, bueno, por outro lado, as institucións, ninguén falou aquí de que a nosa comunidade autónoma carece dun fondo documental, dun arquivo centralizado de todo ese tipo de material que teñen institucións como poidan ser os Cantigas e Agarimos, etc., todo Xosé Frole, tal. Aquí non existe un sitio onde ninguén poda ir, estar digitalizado ou estar en base de celuloide. Non existe nada, non hai un apoio institucional, ni siquiera para que ese tesouro que temos realmente os estudiosos, os profesores, o público en xeral, poida ir á fonte donde ver eso que nos deixou esa sociedade da que nós somos, o último produto e probablemente non sexamos o mellor, non? Entón, non sei realmente cal é o futuro da música tradicional desde ese punto de vista, non? De si solamente nos queda a recreación ou a creación, evidentemente, en base ao que comimos, nos nutrimos, non? Pero claro, cada vez menos porque non tocamos esa música tradicional, está eu creo que en franca decadencia, non cantamos, non? Entonces, non sei cal é a saída para ese acervo cultural e musical que temos, como pode facerse para que non vaya en franco retroceso, porque a escola non vai a conseguilo. O idioma galego, desde que hai galego na escola, vai en franco retroceso tamén. Entón, realmente é unha postura pesimista. Sinto non concordar o mellor co que estades falando aí, pero me gustaría un pouco que con estas reflexións deslavazadas o mellor dera pé a ir por outro camiño, menos. Moncho. Mira, eu personalmente non son pesimista. Eu vou explicar por qué, porque, é dicir, o concepto que podemos ter de música tradicional, evidentemente, xa para empezar, varía moito ao longo dos séculos, en que momento tiramos a fotografía, etc., non? Eu, por exemplo, decía, un colega meu decía, o día que haxa gaita no botellón, pois, estará vivo. Bueno, era unha frase feita. Por fortuna, aquí lanzo un apoio total a foliadas, seráns, a decir, a todo ese tipo de manifestacións que son completamente vivas. Quer decir, máis vivas serían que, para min, o sumo de que algo estea vivo é que se cree, que se siga creando. E eu, nese punto, non penso que estes materiais que chegaron ata nós, decimos así popularmente, son creacións colectivas, pero sí, creacións colectivas sí, pero non se xuntou unha aldea para facer unha peza. É dicir, habería unha persona que tiña unha encadanza, ocorreuse unha melodía, aprendeulle a outro deulle o seu aire, e, en fin, despois de todos eses cantos rodados, chega unha liña melódica ata nós, pois que queda conxelada nunha fotografía musical, pois nunha partitura, nunha grabación dos que facedes recollas, en fin, fica aí ese elemento que na propia grabación, na propia partitura, pois está musealizado, non? Efectivamente, nós non vamos aos muiños, por iso lancei o tema do candil, non? Ora ben, hai propostas que tendo o que decía da música e letras son independentes, que eu saiba. É dicir, cantas veces non se cantou un maneo e a señora ou o señor cantoulle a letra que se acordou nese momento. Eso facilita unha cousa, temos un paradigma de autosílabos. É dicir, nós en autosílabos, a regueifa, volvo a decir que é un paradigma deso. Podemos crear completamente a letra que nos veña en gana falando de que está a fachada da catedral están reparando, non? E sería algo que ahora mismo estaría vivo. máis vivo que eso, non. Non sei se me seguides. Entón, ca música, eu creo, son partidario de seguir creando con
xa non me meto en tema de que instrumentos ou que non instrumentos, que iso sería para outra charla ou outra cousa, pero o instrumento sería algo, digamos, accesorio, porque é como unha lingua, casi me descuida, se vos falo por este micrófono ou se vos falo así. Joder, é que máis puro falarvos así, ou ter o acento daquele sitio ou tal. Sobre todo aquí, creo que o que importa é que se siga creando con esas linguaxes musicais que temos, que son as muiñeiras, son os cantos de arrieiro, por suposto, esas cadencias, todas as cadencias musicais que chegaron ata nós, e, por suposto, o caso que se fai en Cántigas, porque Cántigas, por exemplo, efectivamente ten ese proceso de ter conxelados a imaxe. Quizás a última conxelación de imaxe que podemos ter todos será o Cachorriño ou a Cantiga Mareira, que falan desa época dos anos 50 e aí quedou conxelada. Me gustaría que o día da mañán, por exemplo, fixara aí unha foliada cara do Chasula, porque foramos nun barco de pesca ás Cíes unha vez, e acordou eso, e fala da anécdota dese día, non? E agora por aí van os tiros. Cantos de Rolo para os nenos, home, tedes aí exemplos, aquí hai xente que está traballando nese tema, e con liñas, con músicas, que teñen certa patrimonialidade daqui. É dicir, nese sentido, eu creo que é onde se pode traballar cara a un futuro e tendo un herdo, non rompendo ese fío. E que o problema que hai está moi ben que haxa ese núcleo duro, por suposto, cuidado, que isto, como dice lo cortés, non quita lo valiente. É dicir, que exista ese núcleo duro de folclore, desa tradición. E despois é que está abundando tamén moito, e despois unha descontextualización casi completa da música de aquí, que por iso, exemplos como incluso como o Rock Bravú, que de repente metenche esta peza que tocaba en Muxicas, tararé, totati, Martín de Terra Brava, 50 mortos a machada. Joder, iso é transgresor, pero ao final está aí unha peza do noso repertorio. E xa remato con dúas ideas. Unha, Muxicas, os carunchos, por poñer un caso. Os carunchos é outro exemplo clarísimo desto que estou falando, e que teño falado con Luís tropecentas mil veces, que é, eles son conscientes de que temos esa riqueza musical, pero falemos da foliada da insumisión, e vai o caruncho e crea a foliada de insumisa, ou dos concursos, ou, das cousas que cada un queira comunicar. E o caso de Muxicas a respecto dos instrumentos, é increíble como buscaron cos instrumentos, digamos, que consideramos máis patrimoniais daqui, ou que levan máis tempo afincados aquí, pois consigue crear un proxecto, eso, que busca tamén ese público líquido. E por último, un exemplo de isto xa, e tamén o que figura o caruncho novamente, é Cantares do Brión, que é un coro galego que, independentemente, xa non me meto en temas de vestiario, que eu por exemplo, aí distingo, o tema do traxe sí que é algo que forma parte máis dun símbolo, dunha parte simbólica, que dunha parte que teña fáctica, propiamente dita. Pero, hallando o tema do vestiario, o exemplo de Cantares do Brión, musicando recentemente, co gallo das letras galegas a Valentín Paz Andrade, musicando estas pezas, non? E con melodías de aquí, copiades má idea. Eu creo que aí, para min, está o futuro do chollo. E os músicos do 19 tiñeno tan claro, e os do 20, clarísimo. Clarísimo. É dicir, fálovos desde os máis coñecidos, de Veiga, Chané, Montes, o trío máis conocido, pero é que, Andrés Gaos, nas súas variacións, as montañas de Galicia, vos oídes as montañas de Galicia, e che está falando das montañas de Galicia, non che está falando das montañas de Pakistán, Tan, taran, tan, taran, taran, pam, param, pam, param, para. De onde ven iso? Iso é unha pandeirada. Iso lle pos un ritmo autosílabo, unha noite no muiño, unha noite... Entendedes? Evidentemente, xa, efectivamente, decides, pois xa non é música tradicional, non? Me decides, home, eu dos carunchos, por exemplo, ainda o considero, O sea, hai distintos estadios, pero aí sobrevive eso, Eu creo que sí. No noso contexto. Ben, xa deixo. Maestro, ¿quiere decir algo? Sí, no, en relación a lo que decíais, claro, está claro que la música tradicional, tal como la entendemos, es una música que la pensamos de otras épocas, pero bueno, es que Beethoven también era de otra época y a Beethoven lo seguimos conservando, ¿no? Porque nos interesa muchísimo. Entonces, a mí me parece que la cuestión es, si hablamos de música tradicional, es
¿por qué? Y si queremos conservarla. ¿Por qué queremos conservarla? O sea, yo particularmente yo creo que sí, que nos interesa por lo que decíamos antes, por razones tanto de tipo, también de estas fácticas, pragmáticas, por razones estéticas también, ¿no? O sea, hay determinadas prácticas musicales de antes que son dignas de conservación, como lo es también Beethoven, por ejemplo. Y después, si nos interesa, por cuestiones simbólicas. Si nos interesa como sociedad, si no nos interesa lo dejamos y ya está, que por eso tampoco nadie se mueve, ¿no? Y nadie nos obliga a mantenerlas. Pero yo creo que vale la pena mantenerlo. Es igual como, no sé, en temas ecológicos también. Hay especies que queremos proteger, incluso especies vegetales o animales que reintroducimos otra vez. ¿Por qué? Por interés simbólico, no tan solo ecológico, sino simbólico también. Pues con la música yo creo que pasa lo mismo, ¿no? Entonces, obviamente, si creemos que como sociedad nos interesa, obviamente que tiene que haber una planificación y tiene que haber, obviamente, apoyo político, creo yo. Y, obviamente, potenciar, lo que yo decía, esas parcelas que se dediquen a este tipo de música, por ejemplo. Pensando también en una cosa muy importante, que en el ámbito de las músicas populares, alguien ha mencionado antes el asunto de la moda. Las modas son importantísimas también. En el ámbito popular es importantísimo. Yo solo lo veo en Cataluña, que hay determinadas prácticas tradicionales o populares que desaparecen prácticamente del mapa. Y quizá 20 años más tarde vuelven a aparecer. ¿Y con qué fuerza? Y los medios se vuelven locos para presentártelo cada día, que incluso te aborreces y me aburre, ¿no? Son modas también. Pero lo importante es mantener, lo que decía, esta llama, esta parcela, que se vaya manteniendo, que cuando interesa se recurre a ello. Yo creo... Para mí, yo creo, son las perspectivas que tenemos en este ámbito de la música tradicional. E eu quería dicir que, obviamente, a música tradicional non cumpre, o sea, xa non ten as funcións que tiña antes, pero é igual que o resto da música que escoitas, Carlos. Quer decir, ten unha función que é lúdica, ou de placer, supoño, ou, non sei, como... Quero dicir, a cuestión está en que aquelas cousas que deixan de cumprir unha función deixan de cumplir unha específica ou cumplen outra ou desaparecen. Eu creo que agora mesmo o que ocorre é que esas cancións teñen, se nos ponemos así un pouco técnicos, como din eles, teñen a función fáctica de ser lúdicas, de parecernos bellas ou de producirnos placer. E por outro lado, creo que teñas, en este caso en concreto, teñen a simbólica, e é que, como decía outro, esta solo hai aquí, non hai ningún outro sitio do planeta. Eso era unha. E a outra cousa era que, cando eu explicaba todo isto da evolución, non o decía desde o punto de vista profesional, e menos agora, que non é que sea para presumir deso, pero eu xustamente me refería á propia, digamos, a propia expansión do concepto da música popular. O sea, falando desde o punto de vista de que realmente a xente atopa diversión e atopa un vínculo simbólico, posiblemente, emocional, en elementos arcaicos, moi arcaicos, que é a música tradicional, o folclore, a cultura tradicional. E eu, personalmente, o sea, me parece xa que a quintesencia de todo eso, porque, en certo modo, a música é un produto de moi fácil disfrute, quer decir, moi poucos momentos non hai música, abrir unha ventana e había unha gaita sonando aí fora, o sea, está permanentemente, a podemos escoitar en calquera momento e digamos que é un disfrute pasivo, sona e nos a disfrutamos, pero realmente para min o que foi a quinta esencia foi a recuperación da danza como un ben social, que é o que está ocurrindo agora mesmo en Galicia, e é a xente nova o que está facendo, e non bailan por... Vale, pode haber unha parte de compromiso que dudo, sabes, un compromiso, porque é xente moi nova e tal, e fan por un exclusivo disfrute. E bailar sí que requiere unha actitud moi, moi clara, de querer bailar o baile tradicional. E o baile tradicional, con todos os respetos, non é unha sardana. Quero dicir, ou se baila ou non se baila. Non hai medias tintas. E a mí, por exemplo, o feito de que eu, cando empezaba, quero dicir, todos estes anos, independentemente de que eu non son bailador, sempre considerei que a danza era como un salto de ciclo, porque sí que a xente maior bailaba, se rompeu, e o feito de que se recuperara me parece un salto cualitativo moi grande, porque para bailar hai que querer bailar, non é darse un botón e escoitar o que sona, hai que poñerse a bailar. E me refiro a eso, a que se está un pouco, non sei se democratizando a cultura popular. Hombre, pois, pesimistas sempre hai que serlo, como están as cousas, pero... De todos modos, eu quixera meter aí... Quero dicir, a música tradicional, quen ten a última palabra sobre a música tradicional de calquer país e de calquer zona,
pois son os agentes sociais e as sociedades dese entorno onde se fai esa música. E é a que ten a última palabra no sentido de que lle pode interesar, e pode interesarlle conservala, e movela, non tela aí como algo estático ou museístico, que dicía antes Moncho, sino que evolucionar con ela, acertadamente ou non acertadamente, como decías ti antes, de distintos proxectos, pero sí que, digamos, que ten, digamos, toda a potestad para facer con ela algo ou non facer absolutamente nada, e deixala totalmente inerte e que morra. Pero eso, evidentemente, está nas mans desa sociedade e dos poderes fácticos desa sociedade. Entonces, desde o momento que haxa un sustrato, evidentemente que, como decía antes o profesor Martí, non podemos pretender que este tipo de música sexa algo universal, de masas, que mova masas, que as pode mover nun momento determinado por unha moda, justamente. E aquí nós tivemos eu que levo bastantes anos en este mundo, pois hubo momentos moi gloriosos, onde podías xuntar nun recital 20.000 personas, que pode, hoxe, a moita xente nova pode parecer, música tradicional 20.000 personas. Sí, pero era porque estaba de moda e os medios de comunicación interesáballe o que se falaba aquí antes, de que poden incluso cansar e hasta aburrir de insistir nunha cosa, a gaita, que é importante a gaita, e tragamos gaita todo dunha maneira que non é real. Pero, bueno, iso é un boom, e os que estamos neste mundo podemos nos aproveitar dese boom nun momento determinado, pero que temos que ter os pés na terra e de que iso non é real. Pero de que sí, sempre vai haber unha parte da sociedade que vai a estar interesada ou vai a estar, digamos, conmovida por un feito cultural determinado, neste caso musical, que en un momento determinado pode interesar a 10 personas. Pero o curioso é que esas 10 personas fixeron posible que hoxe en día estemos aquí nós falando dese feito. Se en un momento determinado da nosa historia que pasou momentos moi difíciles e moitas longas noites de pedra, e a pesar deso, estamos hoxe aquí reunidos, 4, 6, se isto se pode ver en internet e todo eso, o sea que podemos neso ser, digamos, que optimistas de que nos vai a escoitar moita máis xente, eu non é certo, pero bueno, pois gracias a que hubo 4 iluminados, ou como lle queiramos chamar, pois, e en definitiva eran unha parte da sociedade, fixeron posible que isto pervivira. Igual que hoxe en día, eu estou seguro de que a música tradicional non vai pervivir porque teña moitas axudas oficiales, porque de repente os da Xunta se lle crucen os cables e digan, pois agora todo para a música tradicional, gaiteiros en todos os sitios, que creo que incluso pode ser pernicioso. Non, eu que vivín, por exemplo, un da gaita vivino desde fai moitos anos, un pouco cando eu empecé, pois non había, estábamos francamente en pañales, non? Pois o que se fixo dende aquela ata hoxe en día é inimaginable. Entonces, contarlle hoxe a un rapaz que ten 18 anos que para buscar unha partitura de gaita ou aprender unha peza tiñas que facer milagros, o mellor pensa que lle estás contando unha historia del abuelo Cebolleta ou algo así, pero non é iso, era a realidade, esa era a realidade. E de repente hubo unha eclosión de que empezaron a salir gaiteiros debaixo das pedras, que de todos os lados, que a mí me decían compañeiros gaiteiros tradicionais que xa en esto petit comité, que decían, non sei hasta que punto foi bo todo ese boom, no sentido de que moitos deles que vivían deso acabaron non vivindo deso, porque resulta que esa xente que eran profesionales así ao seu aire, o sea, que os contrataban en este concello, en aquele, iban mal vivindo, de repente, todos os concellos tiñan escola de gaita, tiña banda de gaita, e todos, claro, xa non chamaban a nadie. Eles, dixo, foi rematar os cuartetos tradicionales. Isto é a realidade contada por eles mesmos, polos que a sufriron, digamos. Entonces, que moitas veces, incluso, eses bons son prejudiciais. Entonces, non quero dicir con isto que toda esta historia que demos detrás fose perjudicial, en absoluto.
Evidentemente, digamos que o panorama cambiou para ben e moito. Pero o que sí quero decir que debemos ser optimistas, e un pouco incido no que facía a pregunta antes. Eu son de carácter así optimista sempre. O que hai que ser realista. O mismo que se nos plantexa, por exemplo, para a música, se nos plantexa para o idioma, certamente. Quero dicir que eu teño moitos nubarróns sobre o idioma, moitos. E tamén os teño sobre a música tradicional, que é o meu campo, digamos, non? Pero tamén creo que, mentras a sociedade, cando falo a sociedade, falo dos agentes sociais con poder ou sin poder, porque isto moitas veces é unha cousa de que 4 iluminados sigan pensando que a gaita é maravillosa e que hai que defender esta parcela, porque nun momento serán 4, en outro momento serán 400, como dicía o profesor Martí, son ciclos, son ciclos. O que está claro é que ten que parte desa sociedade, e xa resumindo, parte desa sociedade que é a que, e dos agentes sociais, os que interveñen en esa música tradicional, teñen que ter o interés por ela. Se a sociedade, nun momento determinado, lle volta a espalda a todo eso, evidentemente que é que a mesma sociedade decide que, non, é que, mira, a mí o da gaita non me interesa moitísimo máis, pois, eu que sei, o hip hop, ou o que sei, cada un coa súa negra. Bien, pois, bueno, pois, habrá que aceptalo, digo eu, non sei, vamos, é un pouco así a reflexión que se me ocurría co que estaba desfalando, non? Déxate, xa. Un par de cosas. En fin, a tradición musical, aparte de que estemos aquí máis ou menos por accidente, non sei, pero eu estou convencido de que temos nas mans unha ferramenta cultural e social de primeira orde. É dicir, cando estamos con música tradicional, por exemplo, o ver unidas as distintas xeracións, o que une a cultura tradicional e a música tradicional en particular, danza, por suposto, é algo que non consiguen outras modas, non consiguen outros ofrecementos do mercado. Evidentemente, a deshumanización que ahora se dá, ese divorcio entre pais e casi fillos e neto, é dicir, esa ruptura das xeracións, a música tradicional, por exemplo, aí une, e todos temos experiencias nese sentido. Para min é un valor de primeira orde que temos que facer ver a todos, desde políticos hasta os pais dos alumnos, porque é así. É unha música que pode participar todo o mundo. En fin, tamén a música tradicional, as cancións en particular, falan da nosa propia historia. É dicir, que eu cando utilizo o romance da solteiriña, por decir algo na clase, pois estamos, a mí me dá a ocasión de falar pois da evolución do papel da muller tradicional agora, os oficios, e se agora é igual ou non, propoñer que creen letras novas e actualicen, é dicir, non sei, hai que creerse que a música tradicional é realmente algo positivo, e quizáis, bueno, pois así convenceremos a máis, non sei se despois do que dixo Ferreiro se interesa convencer a moita máis xente, pero bueno, os que educamos intentamos, a veces o conseguimos, a veces non, pero intentamos que sensibilizar en positivo, claro. Boas tardes. Eu chamome Rebeca Cés e traballo no ámbito da comunicación e difusión de proxectos sobre patrimonio e fai un par de anos rondábame a cabeza facer unha tese de doutoramento sobre o movimento cidadá que hubo en Galicia das recollidas, non? Que foi especialmente salientable aquí en Galicia, non, respecto a outros sitios da península. Por diversas razóns e por unha pequena intervención de Pablo Carpintero, ese proxecto que iba a ser unha tesi, ahora mismo é un encargo de investigación dende a Dirección Xeral de Patrimonio. Entón, agora mesmo estamos traballando no que é a elaboración de un censo de documentadores de música tradicional. É dicir, quen fixo recollidas en Galicia e, máis ou menos, como son eles, que non que cousas fan, ademais de facer recollidas pola difusión, pola salvagarda, e
e saber un pouco como son os seus arquivos, non? Volumen, parte digitalizada, parte sen digitalizar, estas cousas. Isto é posible non porque a Xunta se lle despertara ahora o interés por isto. Isto é posible polo esforzo que levan facendo durante moitos anos institucións como o Consello da Cultura Galega, como o fixo Ronsel e como fan as asociacións sin ánimo de lucro que traballan en isto. A maioría das veces con escasiñas axudas, non? As da Diputación e pouco máis. Bueno, que se está dando un paso cara a eso, polo menos facer o censo, saber quen e que arquivos e en que estado están, é un paso importante. O mellor quedase aí xa. Parece que non. Parece que non, porque hai outra circunstancia que é que nos últimos meses do goberno socialista elaborouse un plan nacional de salvagarda do patrimonio inmaterial a nivel do Estado español. Entón, claro, dende o centro tamén piden contas ás comunidades autónomas. Entón, Galicia está participando nunhas reunións de comisión dese tipo e por ese lado hai un poquinho de presión tamén, non? Para que se faga algo aquí. E despois está o traballo feito polos documentadores, o traballo feito polas institucións e, sobre todo, nos últimos tempos hai unha demanda social, non? Colectivo como que fixeron Cántigas a Garimo, Xoc, de demandar que fose patrimonio inmaterial da humanidade. Está aí esa demanda social, non? De conservar. E o feito da recollida xa é unha demanda social de conservar, non? A parte de para ter repertorio. Entón, bueno, nada, contarvos un pouco que eso está en desarrollo, non? Dentro de unhas semanas empezarase a chamar aos documentadores para pasarlle un cuestionario, E despois, opinando un pouco sobre o que falábades, eu creo que sí que é certo que no que decías ti, que a xente, evidentemente, traballando no sector servizos ou traballando todo o día diante dun ordenador, pois cantar moito non podes cantar, non? Pero a xente eu creo que sí que ten necesidade de cantar e sí que ten necesidade de bailar. A xente xa non baila agarrada, pero creo que sí que ten necesidade de bailar agarrada. Por eso, a xente que se mete en clases de música tradicional, en clases de baile, de calquer outro tipo de baile, é moi raro que o deixe. Porque realmente eu creo que cubre unha necesidade humana, non? E despois, no que se refire á cadena natural de transmisión, que en nós xa chegou rota, non? A miña abuela cantaba, pero non bailaba, e ela a min, desgraciadamente, non me ensinou nin a cantar nin a bailar. Pero cando eu son pandereteira e bailadora desde nena, e cando cantas ou cando bailes, sí que hai algo que tende un ponte, sabe, que tende unha ponte cara atrás, non? E sí que te une, e parece que esa cadena natural non está de todo rota, non? Que enganchámola aí no último momento por un fío, e creo que eso sí que é algo como que de alguna maneira te fai sentir ben e te fai sentir que é importante mantelo. E evidentemente somos unha minoría entusiasmada, eso é certo, sabes? Pero bueno, menos son os que fan o Silvo da Gomera, por exemplo, e é patrimonio inmaterial da humanidade, non? Por exemplo. No feito de recoñecer e de prestixio e de que sí que sexa algo universal no noso pequeno cosmos, non? Como decías tú, que eu creo que sí que pode ser, non? O sea, como dato así simplemente, que a veces hai que ter unha certa, hai que referenciar as cousas. Seguramente calquera deles, o sea, Ferreirós e tal, terán moitas, bueno, terán máis cousas que contar, pero bueno, a mí me chegan e coñezo dato, o sea, xente realmente que coñece o folclore, digo, xente de fora de Galicia que coñece o folclore, e reiteran que casi non coñecen ningún caso como de Galicia. Quero dicir, a vitalidade do folclore galego din que non hai en ningún lado. Na península, creo que me decían en Murcia, que hai algo parecido, e en Europa, obviamente, o folclore non é o seu forte. Entón, realmente, e non é algo que me dixera unha persona, quero dicir, modí máis xente, e bueno, nós, obviamente, os que estamos aquí, nos gustaría que todo fora moito mellor, en todos os sentidos,
pero no mundo da tecnoloxía o que camiñamos e da uniformidade, ainda que sea desa maneira así un pouco rara e tal, ser capaces a levantar os brazos e dar 4 chimpos con un instrumento feito cunha cabra, bueno, ten o seu mérito, sobre todo se se fai así de forma masiva. No, yo quizá en relación a lo que se decía antes, ¿no?, sobre el mantenimiento de estas prácticas de música popular tradicional, hay un ejemplo, no es exactamente lo mismo, pero lo digo con problema, o sea, porque en principio pues, lo conozco bien, que es desde la sardana, que no es exactamente lo mismo, porque en el caso de la sardana no estamos hablando bien. Es música tradicional, es música popular, no es música rural, sino que es de origen urbano, es un caso híbrido, pero desde el punto de vista etnomusicológico es muy interesante, ¿no? Es muy interesante porque hace ya más de 140 años que se mantiene. Y cuando hablo que se mantiene, la práctica de la sardana, o sea, no tan solo la música, se sigue componiendo también ahora, sino la práctica, el fenómeno, gente que te baila sardana, lo hace. Claro, si se ha mantenido durante 140 años, eso es una locura. O sea, piensas normalmente, cuando empezó como una moda cualquiera, como un baile de moda, ¿no? Las modas no duran tanto tiempo, ¿no? En ese caso duró, y si ha durado y si se mantiene es precisamente porque combina de manera casual o como queráis, no es nunca casual las cosas, ¿no? Pero combina esas dos vertientes, la práctica y la simbólica. Y también observamos aquí en la sardana lo que decíamos antes de estos ciclos, porque ha tenido ciclos pues, realmente muy exuberantes donde mucha gente te la bailaba, ahora se baila menos, pero ahí tiene una buena infraestructura, pero se sigue bailando. O sea, la sardana ahora mismo se sigue bailando y se sigue bailando porque, además de los aspectos simbólicos, que son importantes, también tiene los aspectos, digamos, más pragmáticos, más fácticos, ¿no? Que es una danza que te permite relacionarte con la gente, que te permite jugar con la cabeza, porque sabes de que hay que ir contando, es un juego, la sardana es un juego también, tiene la vertiente estética, ¿no? Es una estética muy particular, que a algunos quizá la odian, a otros les gusta, les entusiasma, yo soy de los que me entusiasma, ¿no? Y bueno, y por todas estas razones, pues pasa eso, que se mantiene cuando tú dices, son 140 años, son muchos años, ¿no? Para una cosa de este tipo. O que pasa que a sardana, non é que a sardana é sempre igual, non? Eso ten algo, non, o baile é sempre da mesma maneira. Máis ou menos, vai variando un poquinho. Sí, ¿no? Los puntos sí, si tú quieres, pero es que cada sardana es diferente también, ¿no? Porque puede ser más larga, más corta, o sea, sí, sí. Tienen hay que combinar los puntos de diferente manera, ¿no? E eu creo que eso, que ten un punto estupendo, e é que seguramente casi todo o mundo sabe bailar sardana en Cataluña. E aquí non casi todo o mundo sabe bailar muñeira. Cando vas a unha boda a outra comunidade autónoma e todo o mundo se pon a bailar sevillanas... No, bueno, no todo el mundo, sí, no todo el mundo sabe bailarlo, pero la gracia de la sardana es, como muy bien dices, es muy fácil bailarla, porque tiene diferentes niveles. O sea, tú lo puedes bailar muy bien, que eso es difícil, yo no la sé bailar muy bien, pero yo la puedo bailar, ¿no? Claro. Y incluso existe también la figura de lo que antes había el maestro de danza, ¿no? Que hay quien dirige el círculo, que es alguien que de manera, pues, digamos, espontánea se ofrece y es quien dirige, que es quien va contando los pasos. Claro, eso es lo más difícil, y una minoría de personas saben hacer eso. Pero la gran mayoría sí que saben ponerse en la rullana, ¿no? en el círculo, y te saben bailar. Esto no es tan difícil, es fácil, claro. Claro, e iso é moi bo porque pode participar todo o mundo. A min o que me sorprende, é o que falaba antes Xosé Lois, non, que o baile tradicional aínda siga existindo e agora haxa foliadas e hai moita xente nova que decide, en vez de ir á discoteca, ir a unha foliada. E bailar baile tradicional, tela, porque eso é unha cousa casi jazzística de improvisación. Tú estás aí, non sabes o que te van a sacar e tes que poder seguilo. Que é o bonito, pero é o que fai tamén dificultoso que sexa dunha participación máis amplia. Sempre que son moitos, sempre se Eu chamome Alex Ávila, son bailador e cantador, levo en contacto coa música tradicional toda a miña vida. Creo, en relación a isto último, antes de decir o que quería decir, que nos equivocamos ao falar dos bailadores como virtuosos. Non é verdad. Haberá uns cuantos bailadores virtuosos, pero está en mans ou en pés de todos nós facer uns movimentos sencillos e calquera que foi a unha foliada sabe que pasado esa vergoña ou ese medo de tirarte ali no medio onde crees que todos saben bailar mellor que a ti, logo non é tan... Hai que vencer ese medo. E ese medo venciuse en comunidades como Andalucía, no que a xente se anima a bailar a sabendas de que non son Joaquín Cortés, xa o saben. Entón, aquí ainda hai moito medo a bailar, levantar os brazos e saltar. Eso é bailar, o fixemos todos. En relación ao que estábamos falando, eu
cando estamos falando de música tradicional, estamos falando indirectamente, como é obvio, de música tradicional galega. Música tradicional en galego. Pero eu voto de menos, eu tamén creo, son optimista, creo que está moi vivo, pero eu voto de menos en Galicia que as cousas non só sexan música tradicional galega, senón que soen a galego. É dicir, ás veces homoxeneizamos tanto que todos os grupos de pandereteiras, por exemplo, sonan moi parecido agora. E iso é totalmente irreal. E botanse de menos grupos que sonen a raíz. Ou botanse de menos grupos que cantando en castelán ou creando música nova soen a galego. O rock bravú é un exemplo de cosas que sonaban a galego. E pasa na literatura. E cantando en galego, sí, pero non necesariamente. Eu, por exemplo, ti podes ler textos de Cunqueiro en castelán que os ten e que son en galego, no sentido de que sonan en galego. Claro, exactamente. E logo, o último, xa que quería decir, xa se viu un pouco, se transluciu un pouco, estivo así no debate un pouco por enriba, a confrontación que eu creo que é equivocada e que é estéril entre o purismo e a creación, ou entre a recreación do folclore e a creación. É algo que eu viví na miña persoa porque vas evolucionando, non opinas o mesmo cando tes 14 anos. Eu era un purista empedernido que a mí parecíame cando empecé a recoller eso, se alguén contrapetaba onde eu creía que non se debía ou era da outra zona case o crucificaba. E fun evolucionando e realmente eso era unha equivocación clara e creo que é unha cousa estéril. E nada máis. Eu creo que a confrontación esa eu non a vexo, houbo moitos anos, houbo anos horribles, realmente horribles, no que era complicadísimo falar dúas persoas sin entrar nunha confrontación por unha chorrada. O sea, esos foron os anos escuros. Pero bueno, eu creo que ahora mismo hai como un punto de respeto ao criterio cando se ve que hai un certo traballo, un certo criterio detrás. E non creo, creo que ahora mismo non hai esa confrontación. Eu non percibín que aquí a houbera, non sei se transmitiu, pero bueno, eu non pensei que a fora a ver aquí na mesa. Quería apuntar É unha cuestión de oportunidade. No Consello estamos traballando para ter unhas xornadas dedicadas á danza, unha danza clásica e outra danza tradicional galega, a que estades xa invitados. Contamos con facelas a finales de abril, aproveitando que creo que o 29 é o Día Internacional da Danza, pois estamos aí ultimando o diseño. É dicir, que tamén é preocupación nosa. Bueno, podo apuntar así algunha cousiña máis. Do asunto, a ver, había dúas cousas. Por un lado, antes de entrar no asunto arquivos, que realmente eu penso que é un tema que temos que falar, non? E cantos máis foros haxa para falar, pois parece que é unha doenza, non? O dos armarios pechados. Que iba a decir unha cousiña só. Cando naceron os coros galegos, ou esa era a vontade, era crear un espectáculo multidisciplinar. E iso é unha ferramenta clave para entender tamén un pouco a pervivencia da música, que hoxe en día pode ter outros escenarios, outros formatos, non veño a defender como única forma ou para nada, non? Simplemente lanzar unha idea. Que, por exemplo, hai formatos que efectivamente vexo que hai máis agrupacións, como, por exemplo, Xacarandaina, que está o espectáculo que vos vin en María Pita, non? É dicir, efectivamente, eu creo que tamén ese é un camiño, é dicir, poñer o patrimonio en valor cos medios que temos, neste caso, pois, serán audiovisuais ou serán o que ten. Pero daquele tempo, por exemplo, facían as obras de teatro, Cántigas, por exemplo, no ano 18, fixo unha xira por toda Galicia representando a obra O Pazo de Lugrís Freire. E claro, facían teatro, había dos maneiras de combinar a música e o teatro, non? Que era facer unha representación teatral e a continuación unha lista de unha foliada, unha pandeirada, a lalás daquela reivindicábase moitísimo máis o lalás naquele tempo do que hoxe,
Quero apuntar tamén ese fenómeno. É dicir, o canto con gaita, que non é excluinte para nada o canto das pandeiretas, xustamente abogo porque se rompa xa definitivamente ese tipo de confrontacións que non conducen absolutamente a nada, porque o barco é un solo, sabedes? Podemos estar na proa, na popa, onde que irades, pero o barco é xo mismo. E que iba a dicir? Entón, a proposta multidisciplinar tiña tamén outra variante, que era efectivamente o que despois Leandro Carré acuñou como estampa, e que vos recomendo que no ano 24 hai unha polémica, porque, sobre todo, se colledes cousas que se trataron no folclore daquel tempo, se cadran moitos dos problemas e cousas que xurden agora, lendo daquelas xa se albiscan as solucións ou exposicións. No ano 24 edita Baligai hacia el ballet gallego. Entón, houve unha polémica hacia el ballet gallego ten unha crítica hacia o pésimo, unha parte do texto hacia el pésimo trato do folclore que nese momento estaban facendo os coros. Non sei exactamente os motivos, pero me imagino que é a chegada da ditadura de Primo de Rivera, que hai que verse na situación. E que entonces que estaban facendo, pois, efectivamente, topicalizando, o sea, o que despois nos anos 50, na época da ditadura, pois, trouxo esas épocas oscuras, que non no musical, que para min había unhas voces potentísimas, en cántigas polo menos, pero sí, efectivamente, estaba topicalizado o gallego con las vacas, e hai que romper ese outro tópico que hai que rachar histórico, para min, pero xa desde de raíz. É dicir, hai unha obra, por exemplo, que se estrea no ano 46, que é Bretemas e Raiolas. É unha barbaridade de obra. É un coro de pobres e toda a música... Bueno, hai algunha recolla, efectivamente, pero é casi toda a música culta, creada, pois, por, en este caso, Garei Zábal, Farto e Adolfo Antaseoane. E entonces pasan polo escenario, imaginade o Teatro Rosalía, onde se estrenou, pasando polo escenario un coro de pobres. Claro, a entrada era bastante cara, é dicir, se cadra o que tiña algo de cartos aforrou e tiña un posto no galiñeiro, que era o máximo. Pero, bueno, estaban as autoridades do réximen, etc., etc., e pasa por diante o coro de pobres, non? É dicir, era a xente de Cántigas, representando a obra, pois, realmente, cos pantalóns rachados completamente, é dicir, pensade na posguerra isto, non? Que se estaba pasando unha fame fora do teatro da hostia, xa non digo na Coruña. E pasan de esquerda a dereita cantando un canto de letanía, dicindo que a letra é de Carré, de Leandro Carré, dicindo miserias do mundo, non? Que nos teñen cobizas da miseria humana que nos teñen sin pan. Eu, o sea, sinto así, isto está no arquivo de Cante, é un documento que por fin habrá que sacalo, porque eso é unha loita interna casi e externa de difusión, non? Pero esas cousas, o día que poidamos tamén combinar cousas teatrais, é dicir, que xa se fai, por exemplo, tedes Pan, coñecedes Pan, que é unha proposta bueno, con Mini Mero, efectivamente, Penabade, non? Estupendas, hai cousas, por aí tamén sería unha vía de unha proposta escénica, o sea, e por eso me sumo a idea neste caso de Xacarandaina, independientemente que logo eu teña as miñas visións de algunhas cousas puntuais, pero como concepto global, non? Xa termino, que parece un monólogo. O dos arquivos. Bueno, a boa taberna vas buscar viño, non? Como decía aquel refrán. Hai que cambiar o método. Hai que cambiar o método. O censo é, vamos, unha cousa xa de ABC que me congratula moitísimo a noticia, desde logo. A primeira parte de persoas que documentaron, logo irá a segunda parte de asociacións e institucións. Ben, vale, pois casi o volume de cousas, eu aí quero dicir dúas cousas. E dentro das persoas tamén, que é non ceñirse únicamente ás grabacións de audio e si as liñas melódicas que hai recollidas. Porque así ben podedes pensar que nos músicos que conectan co 19, os músicos cultos que recolleron melodías en Galicia, pois se pode pensar que están adulteradas esas melodías. Hai cousas que a mí me costa pensalo, por exemplo, do maestro Antaseoane, estou segurísimo que o home tiña un método de recolla, ainda vive a filla, e estou narrado, tiña un método de recolla impresionante, non? Ele iba co diapasón,
iba, por exemplo, na Coruña, cando vía no campo da liña, claro, estou falando anos 20, 30, iba polo campo da leña, entón, cando estaban todo tal, collía o diapasón, entón, o señor ou señora, a ver, cante, e tal, collía para saber a tonalidade, e transcribía. Volvía a ver feira dali a un tempo, e ele volvía, e entón era ele que lle cantaba paisano ou paisana, e así facía con varias personas da mesma aldea, da mesma zona, hasta lóxicamente, unha grabación de audio teria outro procedimento. Te quedarías con todas as grabacións para recoller a riqueza, é outra historia, non? Estou falando dos métodos da época. E quedaba cunha versión definitiva, que esa foi a que se incorporou aos arquivos da tal. E é unha liña melódica monofónica, o sea, unha só liña melódica, normalmente cun ámbito... Palleiro, de todos modos, quero che falando de Anta, porque me xurde unha... Bueno, mellor non ven ao caso todo isto que estou contando, pero... O que ven de Anta, sí, quero dicir, en canto a estar a decir a meticulosidade, ir mirando as cousas, eu teño unha anécdota que viví personalmente falando con Saturnino Cuíña. A Saturnino Cuíña prácticamente lle transcribeu todo Anta Seoane. E don Saturnino cantáballe e Anta escribía. Eu recordo estar na casa, en Cesullas, na casa de don Saturnino, e unha das cousas que dicía, falando de Anta, decía, era moi fiel transcribindo. O sea, que a él mesmo lle gustaba moito a maneira de que Anta, o sea, plasmaba no papel unha cousa tan complicada como é o canto popular. El mesmo, o don Saturnino contaba que nunha homenaxe que lle fixeron a él no seu lugar de... Sí, o do 83, o homenaxe este que se fai ali en Cesullas. Non. Ah, non, outro como en Cotobade. En Cotobade, onde ele era, que descubriron unha placa, pois, entonces, foi Cántigas, con Anta, e resulta que cantaron temas que recollera Saturnino Cuíñas en Cotobade. E estaban as personas, as señoras maiores as que lle cantaran. E entonces decían elas, é así como cantábamos nós, é así como cantábamos... Realmente incidía niso don Saturnino dicindo fiel que era Anta na transcripción. Tendo en conta que a transcripción da música popular ao papel é complexa porque ten unha cantidade... Perdona, Pepe, só o detalle cando decían aquela señora que dicía pa, total cantan como a nós, eu, se veñen as orquestas, total cantan como a nós, non decía aquela anécdota esta do artigo de Adolfo Anta. Que, bueno, que simboliza tamén o propio desprezo, en parte, non? A incomprensión. Bueno, só de difusión. Eu creo que é moi importante que se faga ese traballo, pero que teñades en conta, por exemplo, que hai músicos de banda que teñen recollas, que hai, aparte do que estea nas institucións, que, por exemplo, a Academia de Belas Artes, o Arquivo de Farto, son poucas melodías, pero moi interesantes. Por exemplo, unha que fala da Romaría de San Andrés de Teixido, que iso xa dá para un monográfico, todo relacionado con San Andrés de Teixido, é un auténtico monográfico musical, non? Un retrouso moi pavero que dice polo mar abaixo, polo mar arriba, polo mar abaixo vai unha sardiña, vai un pexejeiro, que daba pexejos no mes de xaneiro, xa me diredes. Ben, as coplas falan do que é a romaría, non? O sea, tamén incluso documentan unha época, fala do escapulario, dos rosarios, o sea, as letras son heavies, perdón, xa nesa liña. Eu desde logo, desde Cante, facemos todo o posible e cando viñades a petar a porta, pois, hostia, o que se poida facer. Claro, dado que eu son unha persona dentro de Cante, eso é o tema. Ahora temos xa listados sobre cerca de 110 documentadores que teñen un arquivo, non que foran algunha vez de recollida, non, que teñen un arquivo. Home, están os grandes documentadores, que todo o mundo sabemos quenes son, non? Pero despois, xente que ten arquivo sobre 100 e pouco. E o sentir, porque entrevistamos a moita xente para facer o formulario, porque tiña que ser un formulario que eles visen que tiña sentido, non? Entón entrevistamos a bastantes documentadores e o sentir, ao principio era
ala, xa están estos aquí outra vez, para nada, para que despois non nos axudan en nada, e sí, e que nos xuntaron un montón de veces, pero ao final sempre para nada, non? Ao principio era este o sentir, e cando marchábamos, marchaban aí como, non? Acababa a cousa, unha reunión de igual 4 horas, con ganas, non? E con ilusión, e bueno, e a ver se vai desta, non? E tal. Entón, bueno, esperemos que sí. Tamén teño claro, e así o transmitimos á Dirección Xeral de Patrimonio, que isto vai a funcionar se se traballa en conxunto. Consello da Cultura Galega, Museo do Pobo Galego. Ten que ser unha iniciativa. Sí, e penso que hai unha cousa que é boa, que este no ámbito de patrimonio, en concreto. E non en outras historias, nin na consellería en xeral, non? Sobre todo que as asociacións e as persoas pensen que somos ONGs do folclore, entre comillas. Quero dicir, neste sentido, damos, pero sin esperar recibir nada a cambio. Esa é moi importante, que hai xente que eso xa se vai perdendo. Eso será como cada quen queira, como se despois se chega un momento en que se chegan a plantexar un arquivo para difusión, si alguén quere ceder ou quere que o seu se vexa, verase, e se non quere, non se verá. Eso é como... Quero dicir que quen formará parte vai ser o... Non, eso decide o cada quen, que para eso fixe o traballo. Non entres neste tema. Non entres neste tema que dá para outro debate. Bueno, penso que se non hai máis que de que isto podría ser falar moito máis tempo. Eu o que simplemente como unha última reflexión, ou non reflexión, sino que como nota así optimista, decir que moitas veces un pouco por unha cousa que se leu aí antes que dicía, no, que en Cataluña a sardana a baila todo o mundo. Moitas veces tamén temos, aquí en Galicia temos un pouco a falsa creencia de que en outros lados as cousas, eso, si en Cataluña bailan a sardana 4, igual que aquí bailan a muñeira 4, quer dizer que temos que ser conscientes tamén desa realidade, por tanto, tampouco non estamos moi diferentes ao que están en outros países. Pode ser que haya algún país concretamente moi puntual, que os hai a nivel mundial, que o mellor, pois, digamos que a transmisión patrimonial, a transmisión da música popular sempre foi moito máis viva e entonces, bueno, pois pode ser, pero como término general nós estamos nun nivel medio alto, sin tampouco pretender máis nada, non moi diferente ao que lle pasa á música tradicional de calquer outro, sin que isto nos sirva de mal de muchos consuelo de bobos, non? Pero simplemente que, bueno, a realidade da nosa música tradicional nos últimos 30 anos, pois cambiou moito e para ben. Darlle as gracias a toda esta xente, os ponentes, colaboradores todos desta mesa, pola súa sapiencia que aquí nos la transmitiron, e pensar que no Consello na sección de música e artes escénicas, a música tradicional é unha quedanza que está presente en todos os que participamos nesas reunións, e como ben dixo o noso coordinador, están pendientes, que penso que é para principios do ano que ven, unhas xornadas tamén sobre o baile tradicional, que espero tamén que desperten pois gracias a vos, de verdade, porque dá gusto ter foros onde expresarse.